A voceira municipal do BNG en Outes, María Xosé Suárez, e a deputada Rosana Pérez compareceron en rolda de prensa para denunciar as presuntas irregularidades que, segundo elas, se observan no proxecto do parque eólico previsto para o Monte da Pena, compartido polos concellos de Outes e Negreira. Segundo María Xosé Suárez, o BNG xa presentou en 2019 unha moción no Concello para comezar os trámites para declarar esta zona como espazo natural de interese local, do que polo de agora nada se sabe. O Monte da Pena é un enclave xeográfico e un referente turístico de moi alta riqueza para o noso Concello, e que vemos que se está tramitando o parque que vai aí arriba, que collería os concellos de Outes e Negreira, dun xeito pois un tanto irregular, non? Curiosamente, un dato, para que teñades unha referencia, estánse respondendo alegacións presentadas fai 10 anos polos veciños naquel momento a un proxecto que xa había para este monte. Ante a parálise existente, o BNG presentará unha iniciativa no Parlamento galego, solicitando a paralización cautelar do proxecto para sometelo a un estudo pormenorizado, no que se avalíen os pros e os contras do proxecto. Pedimos que se paralice cautelarmente precisamente para que as consecuencias non sexan irreversibles e, mentras tanto, se poda facer un estudio en profundidade das características deste monte que, en realidade, nos dean un diagnóstico do que se pode poñer e onde se pode poñer exactamente. Os nacionalistas tamén reclamarán en sede parlamentaria a modificación da actual Lei Eólica de Galicia.